día a todos e todas. Estamos un día máis presentando unha sesión técnica. Neste caso estamos dende o Laboratorio de Saúde Pública de Lugo, que sabedes que está, ou para que non nos saiba, está no departamento situado físicamente no departamento territorial de Lugo, de Sanidade de Lugo. E hoxe nos van a falar dende o laboratorio, nos vai a falar Daniel Piñeiro, que é inspector veterinario de Saúde Pública de Laboratorio neste laboratorio, nos vai falar da Rede Integrada de Laboratorios de Diagnóstico de Triquina da Comunidade Autónoma de Galicia. Como sabedes, o Laboratorio de Saúde Pública de Galicia pois é quen fai a unidade provedora das analíticas que se fan nos programas de vigilancia tanto no eido de saúde ambiental como de seguridade alimentario. É o laboratorio onde se fan as meirandes analíticas de todos estes programas de vigilancia que levamos dende a Dirección Xeral de Saúde Pública e que se executan nos departamentos territoriais. Esta é unha rede integrada que depende, que xa nos vai explicar agora Daniel en que consiste, depende do Laboratorio de Saúde Pública, está nos matadeiros de Galicia. Foi a primeira rede integrada que se realizou en España baixo esta que estivo acreditada. Eso xa nos o vai a contar agora Daniel. Cando queiras, Daniel, tes máis ou menos 15 minutos e nada, adiante. Hola, bo día a todos e a todas e gracias pola invitación para falar sobre esta rede integrada e sobre o traballo que facemos no Laboratorio de Saúde Pública de Galicia. Empezamos, basicamente esta nosa protagonista é un nematodo, un parasito do xénero Trichinella. Aquí sería como se ve esta larva que se aloxa principalmente nos músculos, sería como se ve nos triquinoscopios que se utilizan nos laboratorios de detección que hai nos matadeiros. E este sería o ciclo do parasito, un ciclo heteroxeno, é dicir, tanto os roedores como porcino como humanos, pois temos todo o ciclo enteiro, podemos ser os hóspedes intermedios ou hóspedes definitivos, é dicir que inserindo carne contaminada con larvas, desenvólvense no noso intestino hasta chegar a adultos e esas larvas que volven a producir os adultos pois migran polos músculos e é basicamente o que provoca as principais sintomatoloxías, dende sintomatoloxías digestivas hasta sintomatoloxías de migración polos músculos, que no caso de persoas con unha inmunosupresión ou con, sobre todo inmunodeprimidas, pois esas larvas poden migrar a músculo cardíaco ou incluso a encéfalo, provocando, digamos, os síntomas máis graves que podrían chegar incluso a provocar a morte por, sobre todo, insuficiencias cardíacas, por pericardite, etc. Aquí en España, dentro deste xénero, as que hai presentes son estas tres, pero fixadevos que hai moitísimos tipos dentro deste xénero, moitísimas especies de Trichinella, todas prácticamente son patóxenas, porque teñen ese mismo ciclo. De feito, a situación na Unión Europea é que hai, por exemplo, os últimos datos que son do 2023 publicados, 76 casos confirmados de enfermedade, que son 14 hospitalizados, que se entende que son 14 que foron graves. Respecto a desglosados xa por anos, podemos ver que en España sí que hubo casos, tanto no 2019 como no 2020, 2021 e os últimos 2023. No 2024 non hai casos, ainda que todavía non está publicado. No 2025 haberá casos porque xa en xaneiro hubo un abrocho de 12 persoas infectadas en Ciudad Real. Este caso de 2023, por exemplo, tamén foi en León. Todos os casos en España son por abrochos en humanos pola ingesta de embutidos de carne de caza de consumo humano, é dicir, non comercializada, sino o típico cazadores que reparten esa carne e a comen e
E, claro, o embutido ten ese risco engadido porque tanto o curado como a fumado non destruye a larva. Solo a ultraconselación a menos 18, menos 20, menos 25 durante unha serie de días ou a cocción completa desa carne, destruye as larvas. Polo que respecta a España e a situación na Unión Europea, evidentemente, como hai casos en humana, pois eses casos veñen da ingesta de porcino contaminado. En porcino, en granxa, non hai positivos en España, sí que hai positivos, vemos aquí os datos do último ano, do 2023, que, repito, é o último ano do que hai datos publicados, 2 positivos de 6.293 porcinos en extensivo que están fora analizados e 556 xabaríns positivos de 210.873 analizados en España no 2023. Respecto a esta unha gráfica que representa a España, volveremos a ter no 2024 unha baixada e no 2025 outra subida. Sempre así, son abrochos que aparecen sobre todo principalmente de carne de embutidos de carne de caza. E respecto aos animales, pois sí que hai unha especie de casi línea moi uniforme de positivos, todos xabaríns que se analizan nos centros de especie de caza. Fixadevos que, realmente a positividade, tendo en conta que se sacrifican alrededor de máis de 50 millóns de animales en matadeiros de porcino en toda España anualmente, e a positividade é moi baixa, tendo en conta, ademais, que son todos, prácticamente todos xabarín. Polo que respecta a Galicia, en datos do último ano, 2024, se sacrificaron 775.294 animais para sacrificio para consumo humano en matadeiros e na sala de especie de caza de Fonsagrada. Non temos positivos, en Galicia non hai positividade desde 2020 ou incluso desde antes que temos datos, nin tampouco hai casos de triquinosis en humana. No norte non hai casos positivos, nin en Galicia, Asturias e Cantabria. Supoño que tamén que ten que ver con algún tipo de costumbre tamén de alimentaria. Aquí se suele comer a carne de caza cociñada e non hai tanta tradición de embutido de caza. E polo que ben, entón, pasamos ao traballo do noso laboratorio. En 2017 publicase un reglamento europeo no que obliga a que os laboratorios tenen que ter unha acreditación a 17.025, pero debido a que determinados laboratorios moi pequenos ou de industria moi pequena, se teñen que acreditarse con esta ISO, sería un coste enorme e moito traballo, e entón se establece unha excepción no seu artigo 40 precisamente con aquelas unidades dos matadeiros, laboratorios que hai en cada matadeiro onde se sacrifican porcino, xabarín ou equino, que analizan única e exclusivamente triquina, utilizan métodos do reglamento acreditados polo reglamento de control de triquina, están supervisados por un laboratorio oficial e que participan regularmente en ensaios de interlaboratorio. Establece esa excepción, entón, a partir de aí, a través do Ministerio e as comunidades autónomas se crea unha rede integrada, se inicia no 2018 reunións para ver como se designan os laboratorios satélites, é dicir, os laboratorios de cada matadeiro, como se supervisan, como se organizan os ensaios de incorporación, e entonces, a partir de aí, en varias reunións, se chega a realizar un traballo que aquí en Galicia se executa a partir da orde de Xaneiro 2018, no que se crea a rede integrada propia de laboratorios de diagnóstico de triquina, se designa o Laboratorio de Saúde como Laboratorio de Saúde Pública de Galicia, de aquí de Lugo, como laboratorio supervisor, e despois o que se chaman laboratorios satélite, que serían as unidades de análisis, son laboratorios que hai en cada matadeiro e que teñen unha unidade de análisis moi similar a que teño eu aquí detrás. E se crea unha sección 1, que é a que controlamos, supervisamos e auditamos desde o Laboratorio de Saúde Pública de Galicia, e aparte se crea unha sección 2 que serían
que esos laboratorios darían un servicio de análisis privado, de análisis de triquina, para aquelas persoas que quixeran derivar, facer ese control de triquina nas súas matanzas domiciliarias ou na súa carne de caza para consumo propio. Básicamente, para que nos entendamos, pues, bueno, hai un laboratorio central, que é o Laboratorio Nacional de Alimentario, os laboratorios supervisores, que neste caso en Galicia o Laboratorio de Saúde Pública de Galicia, e despois os laboratorios satélites, que son laboratorios que hai en cada matadeiro. En caso de Galicia, actualmente son 24 matadoiros e unha sala de especie de caza que está en Fonsagrada. Están repartidos por toda Galicia e se fai unha visita, unha auditoría anual a cada un destes matadoiros. Aqueles que están moi lonxe do laboratorio, pois por mellor organización, pois colaboran con nós o veterinario e veterinaria, inspectores veterinarios do Plan Nacional de Investigación de Residuos, que fan parte das auditorías de Ourense, Pontevedra e Coruña, e estos son, digamos, o listado de laboratorios, como do rexistro que explicaba nesta orde de xaneiro de 2018. Como vedes, pois, hai unha sección 1, que son de controles acreditados para porcino, xabarín e equino sacrificados en matadeiro para consumo humano, e despois teñen unha sección 2 que sería para análisis de carne de matanzas domiciliarias, que, como vedes, pois, ten cada matadeiro que queira, pois pode acreditarse e teñen, pois, unhos días e un horario para recibir esa carne. Ben, entonces, nesta rede integrada, a parte das visitas e auditorías, facemos un ensaio intercolaborativo cada ano, todos esos 25 laboratorios deses 25 matadeiros, preparamos, recibimos neste laboratorio, recibimos larvas vivas de triquina, preparamos en discos de agar contaminados con unha pequena cantidade desas larvas, as introducimos en carne picada, as envasamos ao baleiro e as remitimos con un envase en frío, as remitimos a cada laboratorio, a cada matadeiro. Son en cada ensaio intercolaborativo, a cada matadeiro chegan 3 mostras de carne contaminadas que teñen que analizar e darnos o resultado de cantas larvas detectan. Todo isto comenzouse a partir de 2019. No 2019 participamos, foi un pouco un primeiro plan piloto no que participamos voluntariamente aqueles laboratorios que quixéramos. Foron 4 laboratorios, Galicia, Navarra, Castela e León e Castela-A Mancha, con 13 mataderos que foron os que quixeron participar. Polo que respecta a Galicia, de esos 13 mataderos, 5 eran de Galicia. Recuperouse o 53,1%. Isto de recuperación refiérese a das larvas que nos contaminamos en cada mostra, as que son capaces de ver. Podemos ir vendo, o ano seguinte foi ano de pandemia, entón, continuamos con ese plan piloto. En Galicia ainda uniuse un matadeiro máis. Xa despois, no 2021, xa se uniron o resto de comunidades autónomas, xa con 18 laboratorios supervisores, 247 laboratorios satélites, e xa comezou un pouco no 2021 un traballo máis elaborado con máis datos, e en Galicia pois tamén os 28 matadeiros, e estes datos basicamente se foron repetindo no ano 22, cada vez se foron engadindo máis laboratorios supervisores de España ao plan e máis matadeiros, e no 2024 vese que hai un descenso de laboratorios satélites porque houve un cambio normativo e a partir de aí, pois, os laboratorios satélites, pois pode, por parte dos laboratorios supervisores, estableceuse un sistema de análisis de risco, e en base a ese análisis de risco, pois aqueles laboratorios que tuveran, aqueles matadeiros que tuveran un análisis de risco baixo, pois podían participar en lugar de anualmente, pois cada 18 meses. Entón, por eso, en 2024 hai laboratorios que non participaron respecto ao 2023, pero sí que van a participar ahora en 2025. Como vemos, veremos despois, a recuperación un pouco
máis alta en Galicia que España, pero é moi similar. E os laboratorios satélites participantes foron aumentando a medida que foi avanzando o plan, pero a partir do 24, a ver ese cambio normativo, pois hai matadeiros que participan, que no 2024 non participaron e lles toca participar ahora no 25. Que lecciones aprendimos? Hai que repartir as quendas en ensayos, é mellor facer quendas, aquí en Galicia facemos 3 quendas, é mellor facer quendas de menos de 10 laboratorios satélites porque se prepáranse mellor as mostras, chegan mellor os matadeiros, é un traballo máis organizado. Moi importante a rapidez de resposta nas non conformidades, é dicir que inmediatamente volver a mandar mostras, ir alí, visitar o laboratorio e ver como fan a mostra, e non máis de 3 quendas anuais para evitar solapamentos entre que estés con unha quenda pendiente aínda por algunha non conformidade e outra que vas a empezar. E depois de retos para o futuro, queren desde o Ministerio que resolvamos as non conformidades de inmediato. Aquí en Galicia faise, temos ese protocolo de repetir o ensaio inmediatamente e ir alí a facer o ensaio con eles. Hai que centrarse nos laboratorios reincidentes. En Galicia, precisamente, como facemos as non conformidades de inmediato, non temos laboratorios reincidentes, pero sí que hai 21 laboratorios reincidentes en España. E hai que intentar que participe o 100%, evidentemente. E, polo que se respecta a queren mellorar a formación do persoal, aquí en Galicia somos exemplo neso, temos un curso anual a través da Xencia de Coñecemento da Consellería de Sanidade, que facemos un curso anual para que as persoas, tanto de nova formación como novo ingreso, e tamén, en caso de que aínda así haxa persoas novas, sustitutas, que non fixeron o curso, pois obligamos a que fagan unha formación previa de un día antes desa sustitución con veterinarios que teñan experiencia. E tamén, pois, bueno, queren mellorar as porcentaxes de recuperación, pero eso, bueno, va a ser difícil superar os 70, o importante é detectar e despois, pois, pouco a pouco, pois, irase mellorando a recuperación coa experiencia que vamos tendo. E nada máis, aquí somos ainda que unha unidade de parasitoloxía, pertencemos á sesión de micro, somos 13 persoas, máis a parte, dentro do laboratorio, tamén colaboran aquí, evidentemente, a persoa encargada de calibrar, porque tamén ten que calibrar estes equipos, e por parte do personal de calidade do laboratorio, tamén colaboran con nós, porque somos parte, temos que tamén que cumplir coa acreditación de calidade, pois Federico García Rodeza de calidade. E nada máis. Pois moitas gracias, Daniel. Creo que estuvo moi claro, xestaste perfectamente o tempo. Moitas gracias. Sabedes que non hai preguntas, pero se tedes calquera pregunta ou queredes comentar algo dentro do laboratorio, poden resolver a pregunta que necesitedes. Como vedes, temos un laboratorio de calidade tamén, en mellora continua, como se suele decir. Nada, enhorabuena. Este é o traballo conxunto, non hai casos de triquinosis, pois porque tamén as cousas están a facer ben, tanto dende o laboratorio como dende as unidades e os matadoiros de Galicia, o sea que temos que seguir por este camiño. Bueno, pois eso, me reitero as grazas. O martes 29 será unha nova sesión técnica, neste caso se presentarase os datos da campaña de gripe e COVID do 2024, que o presentará Vitoria Nartalla, que é técnica do Servicio de Prevención e Control de Enfermidades. Pois nada máis, boa mañán a todos. Grazas.